tan chea de contos. Fernando miraba pola ventá e vía todo de cor branca. A neve era como un manto que cubría os tellados das casas, as árbores, as rúas, os coches, todo. Incluso o xardín onde acostumaba xogar cada tarde cando ia bo tempo. Había unha semana que non paraba de nevar, e Fernando estaba aburridísimo e moi enfadado porque con este tempo non o deixaban sair da casa. Cando vai parar de nevar? Preguntábase unha e outra vez sen deixar de mirar pola ventá. Cada día despois de cear, plantábase diante da tele para ver que dicía o home do tempo. Pero aquel señor sempre repetía o mesmo. Abrigádevos ben abrigados, porque vai seguir nevando sen parar. Vai, Aleria. O domingo, mentres os pais estaban na cociña lavando a louza, Fernando atopou un libro enriba da mesiña que había ao carón da cheminea. Estaba á beira da pipa e as lentes do pai. Cheo de curiosidade, abriu-no ao azar e atopou un debuxo dun xigante tremendo de frío. Que será isto? Pensou. Semella un xigante xeado. E sen dubidalo, Fernando sentou na butaca, colleu aquel libro, que pesaba como un morto, e empezou a ler. Era a historia do xigante egoísta. Houve unha vez unha vila cun xardín maravilloso no alto dun outeiro. Cada tarde todas as nenas e nenos ían alí xogar ata que escurecía. Pero vela aí que un día apareceu un xigante de moi mal humor. Que facedes aquí, rapaces? Berrou o xigante sen contemplacións. Este xardín é meu e non quero que volvades xogar aquí nunca máis. Así que xa sabedes, ala, fora daqui, dixo enoxado. Era o xigante que vivía na casa do outeiro e que estivera fora de viaxe durante 10 anos. Como xa podedes imaginar, todas as nenas e nenos asustáronse moito ao oír os berros que daba o xigante co seu vozarrón. E nun santiamén desapareceron do xardín por arte de maxia. Un día, cando os nenos e as nenas se reuniron para ir xogar, viron con sorpresa que o xigante levantara un muro altísimo arredor do xardín. Era tan alto que era absolutamente imposible que ninguén o dese saltado. Pasaron os días e chegou o inverno. A neve pintou todo de branco durante 3 meses ata que un día volveu a primavera. Pero vela aí que mentres por toda a vila nacían as flores e cantaban os paxaros, no xardín amurallado do xigante seguía sendo inverno e todo continuaba cuberto de neve. Na casa do xigante ía un frío que pelaba. Parecía unha neveira. Despois duns cantos anos seguidos de inverno, o xigante era como un moribundo. Tiño o nariz xeado, os labios cortados e as orellas completamente cheas de frieiras. O coitado non notaba nin os dedos das mans e tiña as pernas como 2 barras de xeo. Xa non podía máis. Cando xa case quedara teso, o xigante apareceulle o hilo canto dun paxaro. Oío moi frouxo, perdido entre os asubíos do vento. A través dos seus ollos xeados, puido ver que se abrira unha parte do muro. Había unha fenda por onde se coara un rapaz pequeno. O xigante non sabía se soñaba ou non, pero sorprendeuse ao ver que nun momento a primavera explotaba e entraba no seu xardín por aquela fenda da parede. O xigante choraba de ledicia mentres vía que os paxaros volvían cantar, que as flores nacían sen parar entre a neve que se derretía rapidamente. O xigante estaba tan contento que, neste ataque de alegría, tirou todo ao muro para poder compartir o seu xardín con todo o mundo. E o inverno xa non volveu xear nunca máis o xardín do xigante. Fun moi egoísta ao querer o xardín soamente para min, recoñecía todo arrepentido o xigante. Prométovos que non volverei levantar ningún muro.
De agora en diante, o xardín será de todas as nenas e nenos do mundo. E esta é a historia do xigante egoísta. Fernando pechou o libro todo preocupado. Pensaba no xigante, no inverno, naquel neno que cando entrou no xardín levaba a primavera. Fernando levantouse da butaca como se tivese un resorte no cu e volveu mirar pola ventá. Nada. Na rúa a neve seguía a caer sen parar. A ver, fago ou non fago? Preguntábase todo nervioso. Voume atrever, teño que intentalo, dixo decidido. Fernando puxo o anorac máis grosso que tiña e as luvas e a bufanda de lá que lle fixera a avoa. E, sen facer ruído, para non chamar a atención dos pais, saiu caladamente á rúa e comezou a camiñar baixo a neve. Tiña frío, moito frío. Cando nin sequera camiñara 100 metros, Fernando xa tiña as meixelas vermellas como tomates e o nariz comezáballe a pingar. Por medo a coller unha pulmonía, Fernando correu ata o parque onde sempre xogaba cando ia bo tempo, e que naquel momento estaba pechado por mor do inverno. Mirou ao ceo e, de súpeto, a neve deixou de caer. Xa non nevaba, e pouco despois o sol empezaba a asomar tímidamente desde detrás das nubes. «Sí!», berrou con todas as forzas. «Sabío, sabío!» E antes de darse de conta, Fernando xa estaba rodeado dunha morea de nenas e nenos cos que se puxo a xogar a todos os xogos imaxinables.